Ben, bo día a todos e a todas. Estamos de novo ante o discurso contradictorio e máis despois da intervención do conselleiro de Educación. Quédame claro que preferimos vivir na retórica do baleiro, que é, por exemplo, todo o que figura neste proxecto de lei na parte expositiva, onde as intencións que se expresan aí mesmo entran en contradición co que se anuncia na parte do articulado, que aquí, en vez de ser retórica do baleiro, vólvese unha retórica líquida, inestable, insegura, e mesmo entrando en contradicións. Vostedes, ademais, prescindiron, e aquí, de novo, reafirmou vostede, de facer unha análise crítica, realmente crítica e seria, da Lei 8/1995, Según a reflexión crítica, non é posible entender desde un punto de vista político, procedimental e conceptual todo o que se fixo mal con respecto á protección do patrimonio histórico, cultural e natural, que é esa denominación que nos defendemos. Vostedes entran e traen un novo proxecto de lei como se nada fose mal con respecto ao patrimonio en todos estes 20 anos ou como se todo fose ben, como se todas as administracións públicas galegas actuasen de forma correcta nestes anos ou como se a Xunta de Galicia o fixera. Mas non é certo, e sabemos de moitísimos ataques ao noso patrimonio. Os máis recentes teñen que ver coa súa política orzamentaria. Sen unha política orzamentaria digna, desde logo, tampouco é posible achegar recursos suficientes para que o noso patrimonio coñeza a protección e toda a investigación que se require de forma axeitada. Vostedes non analizaron, nin sequera, desde o punto de vista pedagóxico, conceptual, as mudanzas no discurso en materia de patrimonio cultural. Vostedes prescindiron da destrucción do noso patrimonio na dialéctica que se establece entre infraestructura e progreso en respecto do noso patrimonio. Aquí algunhas cousas se enunciaron pola persoa que me precedeu no uso da palabra, pero podemos recordar a política forestal expansiva do eucalipto que puxo e pon en perigo a arte rupestre, petroglifos, a arte castrexa e mesmo as minas que proveñen desde os tempos dos romanos. Eucaliptos que non só erosionan coas súas raíces esa riqueza, sino que tamén son, lóxicamente, un material combustible e, polo tanto, a través dos lumes tamén se causa unha enorme destrución patrimonial e, polo tanto, a súa política, a política forestal expansiva do eucalipto tamén, lóxicamente, contribúe á destrución do patrimonio ou á política mineira ou a política de infraestructuras que vai vencellada a unha arqueoloxía de xestión de urxencia cuxas memorias gustaríamos ter para poder observar realmente que se decidiu facer co respecto o enorme e inxente probas, demostracións de existencia de vestixios patrimoniais. Só temos que recordar aquí as defensas que fixemos, por exemplo, do que aconteceu en Coeses, e a súa negativa permanente a apoiar esas iniciativas que o que pretendían era defender o noso pasado, o noso pasado como povo, a nosa memoria. Podemos recordar o que aconteceu, por exemplo, na Punta de Muros, coa destrucción do Castro, ou que aconteceu coa factoría fortificada da Idade do Bronce no porto exterior da Coruña, ou podemos recordar o que aconteceu co Castro, por exemplo, de Noia, co paso dos piares da Vía Rápida, e o Castro desapareceu como por arte de magia, sen máis explicacións que a iso, sen ningún tipo de repercusión, sen ningún tipo de responsabilidades, ninguén,
o noso patrimonio é como se dera igual ante esa dialéctica infraestructura-progreso que vostedes, lóxicamente, incorporan, e vou chegar en breve a iso, neste proxecto de lei, a través da teoría do libre mercado e da iniciativa económica, que, desde logo, é unha contradictio tremenda, porque, mentras introducen isto na lei, lóxicamente favorecen a destrucción do patrimonio histórico, cultural e natural. Este patrimonio non pode ser comprendido de forma inmediata e dun modo directo, senón a través dun traballo histórico que só pode ter sentido nunha sociedade que teña institucionalizado o coñecemento histórico na educación e que estea presente nos medios de comunicación social, investigación, educación e recursos. Eses tres piares faltan, fracasaron, non se levaron a cabo durante estes 20 anos. O patrimonio vostedes o queren baixo a lei do mercado e por iso introducen aí o artigo 38. O artigo 38, na letra F, vostedes non queren atrancos inmotivados a libre iniciativa económica recoñecida como liberdade de empresa no marco dunha economía de mercado. Iso ven enunciado na lei. A sociedade civil, curiosamente, non ten esa liberdade. Si as empresas. Ademais, coñecendo os nefastos resultados dos diferentes bens integrados nos parques arqueolóxicos xestionados por empresas privadas, nos aquí facemos a reclamación de que a xestión e a titularidade sexan, lóxicamente, exercidas desde a Administración Pública, desde a Consellería de Educación. Con respecto á participación, as comunidades locais non están integradas neste proxecto de lei. Vostedes teñen unha lei dirixista e paternalista. Non existe participación real. E non se recoñece mesmo a quen velou pola protección do noso patrimonio ao longo destes anos, que non foi precisamente na Administración Pública de ningún tipo, moitas veces, senón persoas que se agruparon a título colectivo en asociacións para velar precisamente pola preservación do noso patrimonio. A participación é un dereito de cidadanía asociado ao dereito de acceso á cultura. Para poder acceder e participar, a cidadanía ten que estar debidamente informada. E iso non aconteceu, nin acontece neste proxecto de lei, porque vostedes queren manter baixo segredo a localización dos bens. As comunidades locais están expulsadas da participación, artigo 5, e dos órganos asesores e consultivos, artigo 7, onde, por outra banda, hai evidentes e inexplicables ausencias que as propias institucións afectadas fixeron notar nas súas alegacións, por exemplo, o Museo do Pobo Galego. E o segredo e a escuridade pode impoñerse sobre a publicidade do ben para unha correcta preservación e a garantía dos dereitos estatutarios e constitucionais o acceso á cultura, participación e información. Se un ben non é apreendido pola comunidade local debido a unha estrategia de escurecemento, lóxicamente vostedes teñen máis fácil que se poda permitir a súa destrucción. O silencio e o esquecemento levan á destrucción, o esquecemento da memoria. Repetimos, polo tanto, vostedes, ademais, ao longo da lei, remiten en numerosas ocasións a un posterior desenvolvemento regulamentario de diferentes aspectos, e moitos deles non deberan fiarse a un regulamento posterior no que nós non teremos absolutamente nada que dicir. Será imposible. Por exemplo, na conformación da Comisión Mixta entre a Xunta e a Igrexa Católica, artigo 6, na delimitación dos contornos de protección, artigo 12, e da zona de amortecemento, artigo 13, o propio contido da declaración, artigo 22.6, a natureza dos propios datos que deben figurar no rexistro de bens de interese cultural, artigo 23.3, o propio catálogo de patrimonio cultural de Galicia, 25.2, todo fiado a un regulamento posterior. Entendemos que son aspectos suficientemente importantes como para que figuren máis definidos nunha lei. Ao noso entender, hai incluso confusións, ou polo menos a nos provócanos confusión, o que vostedes denominan valor de presunción dun ben cultural, no artigo 14. Ten valor, mas debe demostrarse o seu interese.
semella unha categoría tautolóxica. Se non está catalogado, se non é considerado un ben, como poden determinar o valor? Entendemos que un ben, por exemplo, un castro ainda non excavado, máis do que coñecemos pola microtoponimia que o identifica nas memorias dos tempos, que ten un valor, non de presunción, ten un valor. Pero falta a investigación, que é o que falta en xeral ao longo de todo o patrimonio histórico, cultural e natural en Galicia. A incorporación dun ben cultural nun ceso debe responder á necesidade de salvalo para o futuro. Incorporalo, pero vostedes din que esa incorporación non implica medidas de conservación. Para nós iso é absurdo. Ese artigo 14, ademais, parecenos totalmente perigoso. A administración pública ten que activar primeiro todas as medidas preventivas propias a esa presunción e apoiar os traballos que se precisan e contar con todas as medidas, por exemplo, en pesquisa, excavación, investigación e establecer as oportunas medidas preventivas que unan valor e interese. O capítulo 1, por deternos así en algunhas cousas que podemos comentar, pero sería moito, o capítulo 1, ao noso entender, é unha ofrenda á inconsistencia para nós, pedagóxica e teórica, e ademais non se define moi ben a zona de amortecemento e as zonas de o contorno de protección. Para nós hai desorde conceptual, confusión terminolóxica e clasificatoria, carencia de equilibrio normativo e de claridade explicativa e pedagóxica. E, por exemplo, pues, no, sobre todo evidente no tema no que denominan vostedes bens mobles, que o reducen a mínima expresión, ou o patrimonio inmaterial. Sobre todo, sorprendente, cando respecto a esta última, non se recolle sequera un aspecto crítico á lei 10/2015 do 26 de maio para salvagarda do patrimonio cultural e material que se aprobou a nivel de Estado e que ten incidencia e influencia en nós. Non obstante, esa categoría, ademais de patrimonio cultural e material, o noso entender, e tal como, bueno, falaremos ao longo do traballo que se realice en ponencia a través das numerosas emendas que presentamos ao respecto, pois entendemos que vostedes non definen patrimonio arqueolóxico subacuático, tampouco teñen para nada entendido e definido no proxecto de lei, e é fundamental porque a costa galega ten moitísimos tesouros. Por exemplo, na zona de Rande non teria acontecido o que sucedeu coa ponte de Rande se se protexera realmente o noso patrimonio. O castelo desapareceu. As pedras numeradas que recordan os veciños e veciñas e os membros da asociación, as pedras do castelo desapareceron unha por unha. Unha por unha. Onde está ese castelo? E nas ruínas, nos vestixios que quedan, pues, queremos facer ampliación, faixe ampliación, e adeus moi boas. E no mar, no nivel subacuático, temos todos os pecios. Ainda por traballar todo iso, ainda por investigar. Ben, polo tanto, o noso entender, o proxecto de lei ten moitísimas eivas. Provocan que nos vexamos na obriga de solicitar a súa devolución. A retórica do ben cultural como mercadoría que debe ser rendible económicamente non pode valer para explicar unha lei de patrimonio cultural. Lóxicamente, sí, baixo a óptica do capitalismo e do neoliberalismo que converte absolutamente todo en rendibilidade económica. Pero para nós ese non é o modelo. Non é o modelo comunitario, non é o modelo de empoderamento das comunidades locais que deben velar. Elas sí velan, deben participar, elas sí deben decidir incluso no que é máis importante para o seu contorno, que é ese ben cultural, que o proxecta, que lles dá explicación, que lles dá sentido como colectivo. E vostedes negan iso. Un ben cultural posúe un valor simbólico, identitario, estético, histórico, intelectual, social, político, etc. E por que se fai precisamente unha lei? A protección xurídica, cal é o obxecto desta protección xurídica? É limitar a súa libre circulación como mercadoría.
Y eso o dixo un gran historiador, un historiador da Universidade de Santiago, Bermejo. É dicir, precisamente as leis fanse para limitar que un ben cultural se vexa sometido ás leis do mercado, pero non pode rematando, asegurar un por favor. Como 38 que permite precisamente a libre iniciativa económica. O contraste, a confrontación, a dialéctica, está claro que o ben cultural perde se o someten ás leis do mercado e a lei do consumo masivo dese ben, como ese alcalde que fachendeaba de que entraban 20.000 persoas a ver o dolme de Don Bate. Ben, un cálculo elemental xa representa que iso pon en perigo o ben. Por lo tanto, hai que ter moito cuidado co que se afirma. Nos dicimos claramente que a lei cultural, para que se implemente ben, necesita recursos, necesita participación e necesita outra política cultural desde a administración pública, que neste caso é a Xunta de Galicia. Vostedes ao longo destes anos demostraron, e sobre todo desde que entrou de novo o señor Feijóo, demostraron que nin orzamentos, nin preocupación real polo patrimonio, aí temos a desfeita que permitiron vostedes co Castelo de Monterrey, remate, coa Cova de Irós, que se negaron a que sexa declarada ben patrimonio da humanidade. Sí, sí, pero porque, o sea, señor Ron, ten que rematar, por favor. Pero aquí non queren aprobar as cousas, logo siguen outros sendeiros. Pero aquí non queren facer ese traballo político. Bueno, nada máis, moitas gracias. Total, devolución. Gracias, señor Ron, grupo parlamentario do Bloque